Por que, muller? Os homes verquen sobre ti a inmundicia dos seus excesos e despois desprezan e aborrecen na túa moribunda fatiga o horror das súas mesmas desordes e dos seus delirios febris. Rosalía de Castro, filla de nai solteira e de pai cura, escritora. Vos non sabedes o que é ser escritora, que continuo tormento. Sinálante pola rúa constantemente e non pra ben, e en todas partes murmuran de ti. Se vas a unha tertulia e falas de algo do que sabes, se te expresas sequera nunha linguaxe algo correcta, chámante bacharela. Din que te escoitas a ti mesma, que queres sabelo todo. Pero se gardas unha prudente reserva, que fatua, que orgullosa, desdeñas falar a non ser con literatos. En Lugo 200 seminaristas irromperon na imprenta Soto Freire, apedrando as cristaleiras e causando un gran destrozo no interior. E só se retiraron cando obtiveron de Soto Freire, editor do Almanaque de Galicia, garantía de que un artigo meu intitulado El Codio non ia ser publicado. Nestes tempos, aínda non lle é permitido á muller dicir o que sente, o que pensa e o que sabe. Porén, eu son libre e nada pode conter a marcha dos meus pensamentos.